raza frieiresa toma o seu nome da comarca das Frieiras, unha zona que comprende os concellos da Mezquita e da Gudiña, no sudeste da provincia de Ourense, e chega ata o Macizo Central. En canto á súa orixe, Sánchez Belda manifesta que pertence a unha destacada rama do tronco cántabro, que localmente tiña gran preponderancia sobre outras razas locais coas que convivía, como a mirandesa en Portugal, a alistano-sanabresa en Castela e León, a limiá ou a verinesa, xa desaparecida. Este mesmo autor indica que a frieiresa se formou na Frieira e que de aí se estendeu a outras zonas, sendo devanceira de outras razas. Como todas as demais razas bovinas galegas en perigo de extinción, a frieiresa é moi apreciada pola súa rusticidade e está adaptada ao seu medio, polo que no pasado se utilizaba para unha tripla aptitude de traballo, carne e leite. Esta raza criouse nun tipo de explotación moi tradicional con a chega de alimentación de subprodutos, como o nabo, a remolacha ou as patacas, e grandes cuidados por parte dos seus donos. Non obstante, coa chegada da mecanización agrícola e de outras razas de fomento máis produtivas, o seu censo descendeu drásticamente ata case a súa desaparición. Nos anos 90, cando comezaron os traballos de recuperación, activouse a súa expansión e hoxe en día atópase distribuída maioritariamente pola provincia de Ourense, con algunhas explotacións nas de Lugo, Pontevedra e A Coruña. A raza bovina frieiresa agrupa animais de tamaño medio a grande e de perfil subcóncavo a cóncavo. Presentan proporcións lonxilíneas con tendencia á convexidade das masas musculares. A cabeza é pequena e curta e de aspecto chato, grazas a unha fronte e a un morro anchos. O fociño está bordeado por unha auréola branca e os beizos son grosos. Os cornos, longos, diríxense cara adiante e cara abaixo, rematando en alto e coas puntas lixeiramente cara afora. A súa cor é clara, pero coas puntas escurecidas. Na cabeza tamén destacan a testa saínte, unhas órbitas destacadas e unhas orellas longas, horizontais e peludas. O pescozo é longo e harmónico, a cruz lixeiramente saínte e o dorso e o lombo anchos, ás veces algo deprimidos, con dorso enselado. A frieiresa presenta un peito amplo e un tórax profundo, con costelares arqueados e ventre de gran capacidade. A grupa é ampla e lixeiramente derribada, co sacro elevado e horizontal. As extremidades teñen unha lonxitude media e móstranse ben asentadas e achumbadas, con pezuños duros. O sistema mamario ten un bo tamaño de ubre, con tetos ben implantados, pel fina e abundante protección pilosa. A capa é castaña lavada, máis escura nos machos e máis clara nas crías. Tamén se produce un escurecemento na cara, no pescozo, na papada, no antebrazo e na rexión ventral. As mucosas visibles e os bordos palpebrais móstranse pigmentados en negro. Na rexión frontal chaman a atención as súas características guedellas rubias douradas, longas e abondosas, sobre todo nos machos. O pelo tamén é moi abundante no borlón da cola. Por outra banda, son moi identificadores da frieiresa os seus inconfundibles andares vacilantes. As características de rusticidade, facilidade de manexo e mansedume fana óptima para a cría en sistema extensivo con suplementación de cereais e herba seca.
Ademais, xoga un papel fundamental na vida destas zonas rústicas, tanto no aspecto e o cuidado do medio ambiente paisaxístico, aproveitando recursos naturais para os que está perfectamente adaptada, como desde os puntos de vista social e económico. Na actualidade, o seu uso fundamental é a produción de carne. Gran parte dos animais sacrifícase entre os 9 e os 12 meses, acadando pesos ao sacrificio de 160 a 180 kg canal, pero tamén se comercializa carne de bois e vacas, obtendo uns produtos de excelente calidade. As canais desta raza presentan unha boa conformación e bons rendementos para sistemas de produción extensivo, de arredor do 50%. A frieiresa chega a boas porcentaxes en cuartos traseiros e pezas extra de primeira categoría comercial, as máis apreciadas, como o lombo, o solombo, o redondo, a cadeira e a contra. A carne que se obtén é de excelente calidade, unha cor, unha tenrura e un sabor inigualables, así como unha distribución e infiltración graxa adecuadas, sen dúbida favorecidas por dous factores fundamentais: as características da propia raza e a forma de cría tradicional. A graxa intramuscular non é abundante, pero a que ten presenta unha adecuada proporción de ácidos graxos insaturados, omega 3, omega 6 e ácido linoleico conxugado, todos eles con propiedades cardiosaudables. Gran parte dos criadores comercializan baixo a súa propia marca, a través de canles curtas de proximidade, como carnicerías, tendas delicatessen especializadas e restaurantes, e de forma directa do produtor ao consumidor, producindo e comercializando nalgúns casos en ecolóxico. A frieiresa é unha das razas autóctonas españolas admitida para o emprego do logotipo 100% raza autóctona, o cal funciona como unha marca de calidade para as súas producións. A promoción a través de feiras e mercados anuais, tanto de carácter internacional como autonómico e comarcal, resulta de vital importancia para dar a coñecer a raza e os seus produtos ao público en xeral e a posibles novos gandeiros que queiran traballar con este tipo de animais. A Semana Verde de Galicia, que se celebra anualmente en Silleda, é a principal feira de referencia. Ademais de ser punto de exposición, nela póñense á venda exemplares vivos e realízanse concursos morfolóxicos da raza. As feiras gastronómicas serven de estímulo para a venda dos produtos destas razas, dado que é unha forma de promoción directa de cara ao consumidor final. Todos os anos se realizan distintas mostras nas que se lle presenta ao público a calidade desta carne e as múltiples posibilidades que ofrece na cociña. Neste senso, a exhibición gastronómica máis notable é o Salón de Alimentación do Atlántico Salimat, que ten lugar en Silleda, un escaparate onde se mostran as exquisiteces culinarias e as distintas presentacións dos produtos da raza. A Asociación de Criadores da Raza Frieiresa, Frieirega, foi fundada no ano 1999 a iniciativa da Xunta de Galicia e dos criadores da raza existentes nesas datas. Frieirega é a entidade recoñecida oficialmente como xestora do libro xenealóxico da raza e está integrada dentro da Federación de Razas Autóctonas de Galicia, BOAGA. Entre as súas funcións están as de recuperar, conservar e exercer un control xenealóxico dos animais da raza e colaborar xunto coa Administración e a Federación en todos os aspectos para mellorar e promocionar a raza.
Boaga dispón dunha web propia dende a que se ofrece información sobre a raza frieiresa, noticias e actividades máis salientables. Ademais, os criadores socios de Frieirega dispoñen da páxina web para publicitarse, vender animais vivos e carne e tamén para dar a coñecer os excelentes produtos da raza a través de carnicerías, casas rurais e restaurantes que os ofertan.